Mundial na Coruña é bo si está asegurado uns custes económicos asumibles e un retorno que así o xustifique. Se non fose así, se estamos falando dun investimento que pode hipotecar a capacidade de atender outras necesidades por parte do Concello, mesmo no ámbito deportivo, hai un déficit evidente de instalacións deportivas, as instalacións deportivas municipais existentes necesitan moitas delas importantes melloras. Se non fose así, se estamos falando dunha hipoteca, se estamos falando mesmo dunha privatización encuberta en algúns aspectos do estadio, nesas condicións o BNG consideraría que non paga a pena. O problema é que para que non só o BNG, senón o conxunto da corporación municipal e o conxunto da cidadanía se poida formar unha opinión, o goberno local ten que concretar o seu proxecto. E de momento non o fixo. A corporación municipal descoñece o proxecto de reforma do estadio municipal de Riazor, como se vai a reformar, a canto se vai a ampliar a capacidade, canto vai costar esa reforma, canto tería que aportar o Concello, que compromisos de financiamento hai por parte doutras administracións. Estase falando dun operador privado que explotaría ese estadio para usos extradeportivos. Cal sería ese operador privado? En que condicións? A cambio de que? Con total e absoluto oscurantismo. O BNG o que demanda do goberno local é transparencia, información que aporte todos os datos para poder formarnos unha opinión. E mesmo esa opinión pode ser sí, pero non así. Hai que rectificar esta proposta e hai que avanzar nesta outra dirección. Depende de si postos a recurrir a un operador privado para que no estadio poidan celebrarse concertos e ademais hai un proceso que permita a concurrencia competitiva entre distintas ofertas, ou se escolle a dedo. Unha cousa que me chama a atención é que no seu momento se apelou a que o Deportivo non podía xestionar o estadio para outros usos porque era un estadio de titularidade municipal. O Deportivo non, pero outro operador privado sí. Nos gustaría saber os argumentos e a razón que pon sobre a mesa o goberno local. Creo que o que estamos demandando é algo elemental.